vamos a levar ao próximo pleno do Parlamento de Galicia de novo a situación do Hospital Álvaro Cunqueiro. Como dixo o noso portavoz e o noso secretario xeral, é imprescindible que o señor Rueda dé explicacións claras de por que se chegou a esta situación, por que temos que pagar un sobrecuste de 470 millóns de euros pola construción do Hospital Álvaro Cunqueiro. A creación dunha comisión de investigación que imos levar como proposta, como primeira proposta que se vai debater neste pleno da semana que ven, o próximo martes. Unha comisión de investigación, podemos decir unha macrocomisión de investigación sobre esa grande bola de neve que non para de medrar de irregularidades na contratación da Xunta do Partido Popular, irregularidades, por certo, que foron postas de manifesto en sucesivos informes do Consello de Contas. Millóns de venezolanos víronse e estánse vendo obrigados a abandonar o seu país en busca da protección internacional, convertendo a Venezuela na segunda nación con máis desprazados forzosos do mundo despois de Siria. Galicia foi quen de acoller a moitos deses exiliados venezolanos que atoparon na nosa terra un espazo de liberdade, de solidaridade e de oportunidades. E por este motivo o Grupo Parlamentario Popular demandará no Pleno que o Goberno do señor Sánchez lidere diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, o señor Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena.